hoxe aquí, o obxectivo primeiro, e non podemos perdelo como no punto de mira, é ter tren desde Ourense Oriental para Madrid, para poder tramitar cosas en Madrid e aquí no mismo día. É dicir, que haxa un tren a mañá cedo para poder ir e vir a Madrid. Despois deso, moitas máis temas que poderemos tratar de falar, pero hoxe o objetivo primeiro desta plataforma é conseguir que volva para o tren. Non é unha plataforma contra nadie, é unha plataforma que intentamos que sexa neutral, cada un somos de seu pai e de súa nai, e temos as nosas ideas como todo o mundo, pero intentamos nesta plataforma falar de dereitos, de rural e de reivindicación, que é importante. Xa me decía antes as novas asociacións e como iso forra, temos un calendario de traballo. O primeiro punto importante é o día 2 na Gudiña, unha manifestación na defensa do tren e da zona, porque ao final é moito máis que para o tren, iso é certo, pero pediríamos a todos que vaiades e que desexen. Temos que estar moita xente na Gudiña, non estamos en mal momento, e eu decía Rubén, empezan a sonar cousas de que, bueno, de que están retomando idea, eu creo que non o pensaron ben,